Ás portas do Centro de Saúde da Pobra, o persoal de enfermería mostraba o seu malestar coa xerencia de atención primaria de Santiago Barbanza pola decisión de negarlle os permisos e non cubrir as súas vacacións, a pesar de remitirlle a planificación con tempo suficiente. Non é un problema que se dea única e exclusivamente no dispensario pobrense, afecta a totalidade de centros de atención primaria do Barbanza, dende Rianxo a Portodosón. A CIGA fíxose eco tamén desta queixa. Dende o sindicato non entenden o trato dispensado a estes traballadores, que viron como nos últimos anos se lle foi incrementando o seu volume de traballo, de xeito máis notable no último ano coa chegada da pandemia. O persoal de enfermería presentou unha organización das vacacións que ten que facer a principios de ano, vale? Foi entregada e se organizaron entre eles para unha autocobertura e cobertura por parte da xerencia como anos anteriores. Ese bloques de vacacións foronlle denegados, vale, o mes pasado, a finales do mes pasado, dicíndolle que non podían irse de vacacións máis que unha persoa por centro, vale, e aínda así que non se iban a cubrir, dado que non hai persoal suficiente para cubrir. Que en verano sería el momento para que tendríamos para desconectar un poco, porque ahora ya llega octubre y llegando octubre llega ya de nuevo la vacunación de la gripe, entonces y pensando que el año pasado, el primer mes de la vacunación de la gripe, vacunamos a tanta gente como el año anterior, toda la campaña de vacunación de la gripe, o sea que más gente demanda la vacunación. Entonces que tendremos que llegar en una situación más tranquila, más relajada para poder asumir lo que nos viene. Aparte de que no sabemos si también comenzará la tercera dosis o la revacunación, digamos, del COVID, que eso no lo sabemos. Ademais, como medida de presión para tratar de conseguir un cambio de postura é que a xerencia se abra a negociar con eles un acordo, están a levar a cabo tamén unha recollida de sinaturas. O que demandamos realmente é que a cobertura total e absoluta do persoal, vale, dado que é moi fácil, en este caso, que todo o mundo en plena pandemia salga a aplaudir as ventanas, que a xerencia nos diga ai que bonito e que ben traballades, pero realmente o persoal necesita conciliar cas súas familias nos meses de verán, que cando os nenos están na casa, vale, e despois desta pandemia necesitan repoñer forzas, descansar para empezar en outubro outra vez a campaña da vacinación e para empezar outra vez de cero e con enerxía e con forza.